Como facemos unha proba que combine preguntas de corrección automática con preguntas de corrección manual? O primeiro que temos que ter son as preguntas creadas. Por exemplo, na miña unidade de virtualización teño as preguntas de teoría nesta categoría, vale? Da que vou a coller 5 aleatoriamente e logo teño, o alumnado ten que facer 2 máquinas. Ben, na primeira categoría da máquina 1 teño 3 preguntas tipo ensaios. Observamos unha delas, vemos que o alumnado ten que escribir algo nesta caixa de texto e logo engadir un documento dunha práctica que ten que facer no exame. Estas son as miñas preguntas de corrección manual. Fixádevos que teño organizado en 3 categorías. Por que? Porque vou coller 5 preguntas aleatorias desta categoría para que teñan 5 preguntas de teoría, unha pregunta aleatoria da primeira máquina virtual e outra pregunta aleatoria da segunda máquina virtual. Deste xeito consigo que o alumnado non teña os mesmos exames, aínda que son do mesmo nivel de dificultade. Eso é importante, de acordo? Ben, entonces xa teño as preguntas, o único que teño que facer é activar a edición, engadir a proba, aquí está, voulle poñer o título proba e a descripción proba tamén. É importante na sincronización poñer cando comeza e cando remata, vale? E axustar o tempo o máis posible. É importante nun exame activar o tempo, neste caso voulles a dar 100 minutos, de acordo? Con isto me chega. Logo, na cualificación é importante indicar onde se vai avaliar. A miña unidade de virtualización é a 2. Se non tedes categorías de cualificación, non fagades caso a isto. A nota mínima para aprobar, que é un 5, e os intentos permitidos, que é 1, porque é un exame. O resto das opcións non serían necesarias, de acordo? Bueno, a restricción de acceso sí, se non queremos que se abra a proba ata unha data determinada, vale? Imos poñer, por exemplo, que a data do exame sea mañá ás 10 da mañá. E xa me queda aí engadida. E arriba teño tamén que ser coherente e poñer que é mañá 30 ás 10 da mañá. A ver, ó. Aí está. De acordo? Ben, unha vez feito isto, doulle a agardar e presentar. Como quero que o meu alumnado teña distintos exames, aínda que da mesma dificultade, o que fago é engadir preguntas aleatorias de cada unha das miñas categorías. De teoría van ter 5 preguntas. Escollo a categoría onde teño as preguntas de teoría e digo que engada 5 de forma aleatoria. Logo podo repaxinar para que me queden máis xuntas. E logo, o meu exercicio consiste en crear 2 máquinas que van estar relacionadas. Entón, necesito escoller unha máquina de forma aleatoria desta categoría e unha segunda máquina desta outra. Deste xeito, o meu alumnado vai ter distintas combinacións de máquinas. De acordo? E con isto xa remataríamos. Bueno, quédame por facer, poñer que isto vale 2,5 puntos. A puntuación ponse sempre co punto, non con a coma, senón non o pilla. Premendo Enter, vale? 2,5, Enter. De acordo? E xa teño o meu exame feito. Vale. Cando un alumno prema na proba, vai a ver que ten un tempo límite de 1 hora e 40 minutos, vai a comezar a proba
vai ter as instruccións das preguntas de teoría e tamén os exercicios prácticos que terá que facer no seu PC, na súa libreta, onde queira que teña que facelo, vale? E logo subir aquí as respostas. Cando se remata, dalle a finalizar o intento, entregar todo e finalizar, confirma e vaille sair a nota. De acordo? A nós, como profes, que imos ter? Se entramos, desactivamos a edición que non fai falta. Aquí está a miña proba. Eu entro na proba e aquí á esquerda teño o bloque de administración e de administración da proba. En resultados podo ver as cualificacións. Non me aparecen porque a única que entregou fun eu, que son profe, non queda rexistrado. E logo, cando prema en cualificacións manuais, vanme aparecer as entregas do alumnado. Como aparecen? Vou poñer outro exemplo que xa teño feito dun exame mixto. Este de aquí. Cando eu vou a resultados, vexo as notas do alumnado. E cando vou a cualificación manual, podo cualificar as preguntas de corrección manual. Aquí vou a ver as preguntas entregadas, teño adxuntos os seus arquivos e aquí tería a resposta se tivesen que escribir algo. Fago a corrección e poño a nota. Non esquezades darlle a agardar e ir á páxina seguinte antes de cambiar de pantalla, senón se perderían estas correccións. No momento que eu fago a corrección, en cualificacións, xa vou a ver actualizada a nota. De acordo? E como facemos se nos equivocamos nunha pregunta que está mal? Pois imos ao banco de preguntas, correximos a pregunta e logo volvemos a entrar aquí na proba, en resultados, cualificacións e premeríamos aquí en volver a cualificar todo. O único que vai pasar é que vai aparecer algunha nota tachada e actualizada coa corrección. Veña, ánimo e adiante, a facer probas mixtas.